Iso de marchar sen pagar a conta é unha práctica que se repite con demasiada frecuencia. O último caso dábase nun restaurante de Cee. Miren, dúas mulleres e os seus nenos saíron correndo despois de comer a fartar. As mulleres duns 40 anos tiñan reserva neste restaurante de Cee e déronse unha boa homenaxe xunto aos seus pequenos. A media tortilla, churrasco misto, patatas e unha tapiña de pulpo. E a outra leva calamares, zorza, raxo. Antes do café saíron á terraza coa excusa de fumar e fuxiron correndo nun Kia branco. Foron 60 euros de pufo. Pode non parecer moito, pero este hostaleiro quere alertar os compañeiros, porque os que marchan sen pagar adoitan ser reincidentes. Estes son 60, pero mañán que canche di que van a ser 200 ou 300. É que veste nunha situación que dis ti que non sabes como facer. Porque que faz? Que lle pides cartos cando entran? Son moitos os hostaleiros galegos que denunciaron esta mesma impotencia ante os SEMPAs. Sentáronse superamables, pediron de todo o que vía na carta, tiñan nenos. Un momento que entrou o camarero, pois aproveitaron para marchar. En familia ou con amigos, en terrazas ou interiores, marisquerías ou raxerías. O caso é escapar sen pedir a conta, que adoita ser boa. Especialmente percebes, langostinos, dali a un cacho, sabimos que na mesa non había nadie. Pero ningún caso como o rexistrado neste asador de Teo, o maior que se recorda, con 5.000 euros en pagar nun bautizo, do que fuxiron coa excusa de botar uns fogos de artificio. Cando salín fora, xa estaba esperando co coche no beso e arrancaron que non me pasaron por encima de puto milagre. Neste bar de Cee non irán á xustiza polos 60 euros, pero a todas estas mensaxes da parede van engadir unha máis. Paga o que debes se quere regresar.